metate, a palabra metate, que é unha pedra que ven de México. É unha pedra xa do arte precolombino, que, bueno, que se usaba, pues, se cantaba por debaixo, para que collera un pouco de calor, e con un rebolo de pedra tamén se iba amasando. E ainda se usa nas aldeas de México, e por aí se usa para facer tortas de millo que se fan, ou de maíz, que se fan en todo o mundo. Pois ese tipo de cousas ainda nas aldeas de México ainda se usan. E facían chocolate tamén, iban esmagando aí as semillas e iban amasando o chocolate. O chocolate antigamente se facía así. O meu avó empezou montou un ultramarinos, entón o chocolate e o café viña de Sudamérica, o chocolate en concreto viña de México. E bueno, entón os ultramarinos daquela época tiñan café e tamén tiñan as máquinas para procesar o chocolate. O sea que xa levamos 10 anos aí aquí traballando con chocolate. E, bueno, pois estuvo o meu pai, que seguía co ultramarinos e fábrica de chocolate, depois ao final cerrouse ultramarinos, pero bueno, nós vimos que o local tiña unhas características boas, que recollían, que se podía continuar un pouco, o sea, montando unha cousa moderna, un bar de copas, un café bar, pero ao mesmo tempo podendo guardar un pouco a historia de Compostela. Me levamos 23 anos co café bar Metate, o que era a fábrica, claro, aí depois 100 anos. Seguimos facendo nós o chocolate, facémolo nós. Incluso en tableta tamén, temos unha pequena fábrica, tamén facemos chocolate en tableta. Eu penso que temos unha fórmula bastante elaborada, porque a xente lle gustalle moito, non? O noso chocolate o de beber, o líquido, pois o que poñemos así ca nata, eso, pois a xente cae moi ben. Durante o curso, pois, estudiantes e profesorado veñen moitos. E, bueno, é un local que se presta incluso que os estudiantes traigan aos seus pais cando veñen de visita, que non a todos os poden levar, a outros non os levan, non? Aquí si, veñen e presumen de que veñen aquí a tomar o chocolate. A la mañán e ao mediodía, pois, o chocolate normal, non? Chocolate, simple e llanamente. Pois pola noite é cando xa se mezclan os licores de todo tipo, pois hai desde licor de avelá ou alcohol, ron oscuro, pois quedalle moi ben. E pois con helado, con leite condensada, da que é moi dulce, a xente penso que é moi larpeira, cada día é moi larpeira, e con mel, hai un con mel e noces que, bueno, que está moi apetecible, parece que son un pouco dulces, pero a xente lle gusta moitísimo. E o de helado no brao sale moi ben, cunha bola de helado por dentro. E a decoración, bueno, claro, está en base un pouco ao chocolate, aparte das máquinas todas, que a xente queda un pouco impresionado, non, en velas. Pois logo temos unha colección de chocolateras, unhas 15 ou 20 chocolateras por aí, e despois un armario aí tamén co chocolate, como é a semilla, como é casi todo o proceso de la elaboración, non? Poden ver o coco, e en coco dentro están as semilliñas, e, bueno, nós estamos contentos, a verdade que estamos contentos co que facemos, nos gusta, e, bueno, nos gusta así traballar ca xente directamente, eu que sei, eu penso que a xente que toma chocolate é unha xente máis feliz e máis contenta, entón é unha maravilla traballar aquí.